Ola, amiguiños e amiguiñas, benvidos un día máis a Contos en Galego. O conto de hoxe... A araña madriña, de Silvia Schuher, ilustrado por Poli Bernatene. A deste conto é unha araña diferente. Non pola súa cara, non. Nin polas súas patas, que son iguais ás de calquera araña común, feas, longas e peludas. A diferenza desta coas demais arañas do mundo son as súas teas. É que mentras as outras tecen para facerse ver nos teitos e paredes máis difíciles de limpar, a desta historia fai tecidos de punto, mantelas, bufandas, luvas. Sin ir máis lonxe, agora mesmo está traballando e non para desde fai un mes. Pero que tece con tanto xúbilo que non abandoa a tarea nin para comer. Termina unha prenda e empeza con outra. Termina a outra e empeza unha nova. Tece que tece. Dalle que vai. Os vechos que pasan cerca miran abrallados, pero como lle teñen un pouco de medo, non se atreven a interrompela. En fin, din para si. E os da súa propia especie, eses que son tan araña como ela, pensan que se vai a debilitar. Pero tampouco preguntan, porque non é habitual entre eles meterse na vida de ninguén. A cuestión é que por fin a araña deste conto dá por terminada a súa labor. Garda as prendas recén feitas e marcha. Cando chega ao destino, está a piques de comezar a festa. A nosa amiga ubícase nun lugar onde os outros invitados poidan vela e saca os seus agasallos da bolsa. Primeiro unhas medias, despois unha gorra, en terceiro lugar unha bufanda tan longa que podería confundirse coa alfombra dun pasillo. Luvas, máis medias, máis gorras, pero quen pode poñerse enriba semellante roupeiro? A resposta non se fai agardar. Aparecen de súpeto un montón de animais e próbanse o que hai para cada un. Resulta que acaban de inaugurar unha nova escoliña no monte e, como pode observarse, nomearon tamén a madriña. E ata aquí o conto de hoxe, amiguiños. Unha aperta.